Filosofía e fronteira, esa é a temática elixida para a celebración da Semana da Filosofía, un evento que volverá a situar a Pontevedra nun referente internacional do pensamento crítico. Parecíanos que era un tema moi acertado, non? Sobre todo porque, bueno, entendíamos que había toda unha serie de conflictos sociais, de problemáticas ás que había que enfrentarse, que de alguna maneira tiñan todas que ver co tema da fronteira, non? E como definimos a fronteira e en función de que, non? Pois eso, a idea de que a fronteira ten mala prensa sempre cando sea a fronteira para os capitais, non? Pero cando é a fronteira para as persoas, entón sí, non? Entón establecemos fronteiras para que non poda vir xente, pero en cambio facemos tratados económicos que o que fan é que perdamos a nosa soberanía económica, non? O programa deste evento será presentado nos próximos días, pero esta mañá a presidenta da Aula Castelao adiantou o nome de dous dos seus 15 poñentes. O primeiro, o sociólogo Bonaventura de Sousa Santos. O que está intentando el é expandir o que poidamos coñecer o coñecemento dos que el considera excluídos por injustiza social, non? E logo pues, analiza as fronteiras en Europa, como están marcadas dende o punto de vista do colonialismo. Outra das invitadas para esta nova edición da Semana da Filosofía é a antropóloga Ángeles Ramírez. Para nós, Ángeles Ramírez pois, é un exponente do arabismo en España, ten moi traballado o tema da migración, sobre todo da migración desde os países árabes e especialmente da migración de mulleres e nenos en situación de precariedade, non? O teatro principal é o lugar elixido para levar a cabo esta Semana da Filosofía, que celebra a súa 36ª edición e que comezará o día 22 de abril e rematará o venres 26.